Sobre que habilidades debería ter unha persoa emprendedora. Organizámonos en diferentes departamentos, distribuíndonos de maneira equitativa. Creamos a nosa cooperativa con seus estatutos e representantes. Todos somos unha pieza moi importante e fundamental. Facemos un estudo de mercado na nosa zona para coñecer os intereses dos posibles compradores. O obxectivo é elaborar produtos artesanais reciclados. Fabricamos cosas e nos divertimos haciéndolas. Para comprar os materiais para facelos, puxemos 2 euros por persoa de capital inicial. Lo que vendemos é todo lo que fabricamos en clase. Esperamos que despois desta experiencia non sexa máis fácil aprender a traballar en equipo. Por beneficios obtidos, unha porcentaxe vai ser para un ONG. Actuaremos o 70%. Seguiremos traballando e mellorando pouco a pouco a nosa cooperativa.